De paseo y a la iglesia. Le gusta mucho cocinar. Le gusta mucho cocinar. Lo que más me gusta que hace ella es la pasta con salmón. Xa veréis que conto tan bonito os va a contar. Un fuerte aplauso para nuestra abuela Mari Carmen. Bueno, vamos a ver, nenos. Véñovos a contar un conto moi, moi bonito. Queredes moito aos vosos avós? Sí. Queredes? Sí. Bueno, va, esa é unha pena. Mira, entón, vades me axudar a ler o conto? Sí. Sí. Vale, cando eu vos diga, vale? Veña, empezamos. Sí. A ver. Unha tardiña de primavera estaba o avó traballando na horta cando veu chegar un coche que anunciaba: "Esta noite haberá festa no campo da feira. Vinde todos a bailar cos mellores músicos do país." Os avós querían bailar, eh? Oiches, Manuela, esta noite temos baile. Oín, Manuel, pero eu non vou. Xa non che son unha nena para andar de festas. A avoa non quería ir, eh? O avó calou. Mirou para o sol, que estaba a piques de se deitar tras os montes, e agachouse a coller unha margarida que medraba entre a herba. Despois foi onde a súa muller, deulle a flor e dixo: "Pero ti eres moi feitiña, Manuela. Ti es tan feitiña como o sol." A avoa sorrieu e foise a mirar ao espello. "Non, eu son fea, como unha galiña sin plumas", dixo ela. A galiña sin plumas é fea, verdad? Dixo ela prendendo a margarida no pelo. "Non digas eso, muller. Ti eres feitiña como o sol. E fai o favor de apurar, que temos que ir a bailar." Ahora me vades a axudar, eh? A avoa foi ao baño e dunha bolsa sacou un lapis. "Que vas a facer con ese lapis?" preguntou o avó. "Vou pintar os ollos, que os teño tristes como unha noite sin lúa." "Non digas eso, muller. Ti es feitiña como o sol. Cos teus ollos tristes como unhas estrelas, como as estrelas da noite." A ver se decides. E fai o favor de apurar, que temos que ir a bailar. Ben, moi ben. A ver, a avoa sorrieu e colleu un pincel. "Que vas a facer con ese pincel?" "Vou pintar as pestañas, que as teño curtas como as patas dunha mosca." "Non digas eso, muller. Ti es feitiña como o sol, cos teus ollos tristes como unha estrela da noite, as túas pestañas curtas como ervas recén segadas. E fai o favor de apurar, que temos que ir a bailar." A avoa volveu a sorrir e colleu un bote do estante. "Que vas a facer con ese bote?" "Vou dar crema na pel, que a teño engurrada como un figo paso." "Non digas eso, muller, que ti es feitiña como o sol, cos teus ollos tristes como as estrelas da noite, as túas pestañas curtas como erva recién segada e a túa pel engurrada como as noces dunha torta." E fai o favor de... Que temos... Moi ben. A avoa volveu a sorrir. Deixou o bote e colleu unha barra de beizos. Que vas a facer con esa barra? Vou dar brillo aos beizos, que os teño secos como a terra dos camiños. Non digas eso, muller. Ti es feitiña como o sol, cos teus ollos tristes como as estrelas da noite, as túas pestañas curtas como a herba recén segada, a túa pel emburrada como as noces dunha torta, e os teus beizos secos como a area do deserto. E fai o favor de... Apurar! Que temos que ir a bailar! Bien. A avoa sorreu, foi á mesa de noite, e sacou un frasco do caixón. Que vas a facer con ese frasco? Vou tinguir o pelo, que o teño cincento como un neboeiro. Non digas eso, muller. Ti es feitiña como o sol, cos teus ollos tristes como as estrelas da noite, as túas pestañas curtas como a herba recén segada, e a túa pel emburrada como as noces dunha torta, e os teus beizos secos como a area do deserto, e o teu pelo branco como unha nube de verán. E fai o favor de... Apurar, que temos que ir a bailar! A avoa surreu e foi a coller unha saia do armario. Que vas a facer con esa saia? Vou agachar estas pernas fracas que semellan agullas de calcetar. Non digas iso, muller. Ti es feitiña como o sol, cos teus ollos tristes como as estrelas da noite, e as túas pestañas curtas como erva recén segada, e a túa pel emburrada como as noces dunha torta, os teus beizos secos como a area do deserto, e o teu pelo branco como unha nube de verán, e as túas pernas fracas como unha duna do deserto. E fai o favor de... Apurar, que temos que ir a bailar! Ben, nenos, ben. A avoa colgou a saia, foi a lavar a cara e surreu diante do espello. Despois, colleuse de brazo do seu home e os dous marcharon cara ao baile. Cando chegaron, os músicos xa estaban tocando no palco e a xente toda estaba bailando. O avó colleu a avoa pola cintura e puxéronse a bailar. Logo mirou moi fondo nos ollos dela e díxolle: Manuela, tes os ollos máis tristes e fermosos como as estrelas da noite. Entón o avó mirou nos ollos a avoa. Entón a avoa mirou nos ollos do seu home e viu que tamén el tiña os ollos tristes como as estrelas da noite e as pestañas curtas como a erva recén segada e a pel emburrada como as noces dunha torta e os beizos secos como a area do deserto e o pelo branco como unha nube de verán e as pernas fracas como unha duna do deserto. A avoa agachouse a coller unha margarida do chan, prendeuna no chaleco do seu home e acochouse contra o seu peito. Logo mirou para o ceo, volveu a mirar nos ollos do avó e, sen deixar de bailar, díxolle: Manuel, ti es tan feitiño como a lúa. Me parece que xa acabou aquí. Sí.